Como que non? Bueno, hoxe vamos falar de moitos animais. De entre eles, vou vos dar unha pista, pero non me ides adiviñar. Que tal se vos dan as adiviñas? A ver se adiviñades este animal. Non é un rato. Non é Mickey Mouse. Non. É un poquinho difícil de adiviñar. É máis pequeno que un rato e non é un roedor. En castelán coñéceno como musaraña, pero o típico de Galicia coñécese como furafollas. Coñecíades o furafollas? Bueno, pois isto é unha canción que fala do furafollas e a mí gústame os nenos participativos. Axudadesme a facer os efectos especiais? Bueno, pois imos empezar. Vamos como unha canción de terror, así que axudadme cos efectos. Vamos, cachoiva, todos, venga. Ahora un lóstrego. Unha risa macabra. Paseo de noite pola carballeira, a curuxa de los ollos parece unha antena. Van e veñen, veñen e van, escoitanse pegadas, cortes no chan. Van e veñen, veñen e van, moitas gargalladas, de quen será? Procuro unha amiga, procuro unha tallada. Curuxa amiga, estáche moi calada. Van e veñen, veñen e van, escoitanse pegadas, cortes no chan. Van e veñen, veñen e van, moitas gargalladas, de quen serán? Onde va ratiño, espera que che colla. Eu non son o rato, son o furafollas. Van e veñen, veñen e van, escoitanse pegadas, cortes no chan. Van e veñen, veñen e van, moitas gargalladas, de quen serán? Querido furafollas, vas pra Cazola. Síguame, curuxa, invítoche a unha playa. Van e veñen, veñen e van, escoitanse pegadas, cortes no chan. Van e veñen, veñen e van, moitas gargalladas, de quen serán?